Sí. Bos días, señor conselleiro. Quería comenzar repasando unha serie de notas que fun tomando durante a súa intervención, pero primeiro decirlle que o máis indigno que está facendo o Partido Popular e o Goberno da Xunta de Galicia e o Goberno do Estado é repetirnos ese discurso de que xa superamos a crise. A mí me parece indigno porque vostedes, eu estou convencido de que coñecen a realidade como a coñecemos nós. E eu a realidade que coñezo e que vexo é que sigue habendo persoas ás que se expulsa das súas casas porque non teñen para pagar a hipoteca ou o aluguer, que aumentan os casos de desafiuzamentos durante o ano 2013-2014, porque a realidade que nos vemos e que vostedes teñen que ver tamén é que hai máis pobreza e máis exclusión social. E que a realidade que nos vemos é que a maior parte da xente de 20, 25, 30 anos que coñecemos, que estudiou, ten que buscar oportunidades fora deste país. Esa é a realidade que vemos e que ve a poboación. Ese discurso, ademais de ser indigno, non o creen nin os que no pasado apoyaron o Partido Popular. Non o creen nin os seus votantes xa, porque non é real. Non é real. Pensamos que superar a crise e consolidar este modelo, vostedes están facendo un chamamento á resignación de que a recuperación significa que mozos e mozas que estudaron, que pagaron caros másters para formarse, que se lles dixo que tían que mellorar a empregabilidade, que tían que formarse e que se formaban, iban a ter oportunidades nesta vida, traballen en empresas por 500, 600 euros para traballar longuísimas xornadas laborais. Eso que vostedes nos están dicindo, porque vostedes faltan a verdade, porque eu estou convencido que vostedes tamén coñecen esta realidade. Pero, en aras de un resultado electoral de manterse no poder, vostedes están dispostos a falsear a realidade e a repetir, porque vostedes teñen moita máis potencia mediática que temos outros, a repetir mil veces para tratar de conseguir que sexa verdade unha mentira. Pero a realidade é que non superamos a crise. Se a crise a contabilizamos en benestar das persoas, en un país que non perda poboación, en un país que non destrúe emprego, en un país que teña expectativas de futuro. E neso, vostedes suspenden, tanto dentro do ano 2009 como no último ano. E comezo, primeiro, coas notas que tomamos. Porque vostede falou da débeda, xa yo dixo o señor Jorquera, cando vostedes chegaron era o 6,8, hoxe está por riba do 18%, acabará este ano con máis de 10.000 millóns de débeda aos galegos. Explíquelle vostede todos os datos que despois falou vostede. Ampliar os servicios básicos, falou vostede, que nestes anos vostedes conservaron e ampliaron os servicios sociais básicos. Isto é outra tomadura de pelo. A que se refire, por exemplo, a sanidade? A sanidade que, cando hai cada vez máis frecuentemente colapsos nos hospitais, o señor Feijóo e a señora Mosquera din que son picos de enfermedade. Claro, é que un sistema ten que estar preparado pós picos e pós valles. Entende? E iso debe de ser producido por un recurte ou, senón, por unha mala xestión. O sea, ampliar servicios básicos. Unha vez máis, vostedes faltan a verdade. Vostedes foron pioneiros no austericido. Vostedes tamén falan de previsión realistas. Xa lle dixo o anterior voceiro, cales son as previsión realistas que vostedes fixeron? As do 2013 a 2014 ou as que fan para 2015, cando prevén un crecemento similar ao do Estado, cando todos os indicadores de Galicia son peores que do Estado? Esas son as previsións realistas. Igual que cando vostede falou do plan estratégico. Plan estratégico 2014-2020. Pois como non lle saian mellor as previsións que no anterior, 2010-2014, estamos aviados. Mire, objetivos do plan estratégico anunciado a bombo e platillo polo señor Núñez Feijóo. Objetivo 2014, PIB per cápita con respecto á Unión Europea dos 27. A situación no 2010 era do 90%.